Que está a acontecer no consumo? Varían os hábitos, priorizamos a calidade, animámonos máis a ir ata a praza. Que che contan nesa carnicería do mercado de Ourense? Óscar, adiante. Aquí estamos, Bernardo, na Praza de Abastos de Ourense para falar un pouquiño sobre carne e estamos aquí co presidente da Praza de Abastos, con Milucho, que nos vai contar un pouquiño que é certo que cada vez temos máis xente nova que ven aquí ás prazas de Abastos. Sí, é verdade, cada vez a xente xoven ven máis a Praza de Abastos porque está descubrindo dúas cosas, está descubrindo a calidade e está descubrindo o precio. O precio na Praza de Abastos é moitísimo máis barato que en cualquier outro formato comercial. Claro que nos supermercados, porque aínda que a carne subira bastante con respecto ao ano pasado, Milucho, que canto subiu a carne? A carne subiu en torno a un 25%, máis ou menos. Mi madriña 25%, pero claro, aquí na Praza de Abastos notase un pouquiño menos. Nótase un poquinho menos porque aquí non hai unhas direccións que dicen hai que ter de margen o 30%. Aquí somos autónomos, a xente mira máis por o seu cliente e a hora de marcar os precios son moitísimo máis, os márgenes son moitísimo menos que en outros formatos comerciales. Claro, coidades un pouquiño máis tamén o consumidor, pero esta suba, porque é moitísima, esta suba a que se debe, Milucho? Bueno, débese a tres cousas fundamentales. Débese, sobre todo, ao que pasou ca lengua azul, o que pasou ca crisis hemorrágica e, sobre todo, tamén a exportación que está indo hacia os países árabes. Pero, sobre todo, hai que dicir que a caballa ganadera ha baixado moitísimo, porque ano pasado, ca crisis hemorrágica, han morto moitas vacas e ca vacuna da lengua azul han abortado moitísimas vacas. Eu non sei se é debido a eso ou non, pero os ganaderos, cando vas ali, queixanse de que esa vacuna pues, non foi demasiado efectiva ou non lle foi demasiado boa para as vacas. Non foi de todo efectiva, pero tamén creo que tamén suben os prezos da carne porque temos a moitos países árabes que queren as nosas vacas. Sí, as nosas vacas ahora mismo pues, está salindo casi un barco todas as semanas con moito ganado hacia os países árabes, son por encima subvencionado por o goberno de Marruecos. Mi madriña, ou seja, que xa non só Superman ven aquí a Galicia a mercar vacas, parece que se exportamos a todos os rincóns do mundo. Oxe, para darme así nun titular, cal sería a parte máis cobizada que podemos mercar hoxe aquí? Hoy a parte máis cotizada son as carnes que dan moito rendimento. A carne máis cotizada son os filetes, tanto de ternera como de polo, como de cerdo, como de pavo, porque con 1 kilo de filetes come unha familia, e se ten moito hueso, pois a familia non come tan ben. E se ten moito hueso tamén se pode facer caldo, amigos. O que imos facer hoxe aquí é mercar e levarvos aí po plató, Bernardo, un montón de cousiñas. Amigos, xa sabedes, estamos aquí con Milucho na Praza de Abastos de Ourense. Devolvemos conexión. Pois un biquiño aí para Milucho na